nesa carpeta que tedes, por aí hai un QR que sirve para facer algo moi importante na nosa vida, que é asociarse a esta asociación nosa. Os que non estades asociados, asociadas, creo que estades cometendo un erro importante. Aproveitade. A verdade é que, bueno, entre outras cousas, sirve para estar aquí. Hoxe todos podeste aproveitar de balde, pero mellor nun futuro só aproveitan de balde que son socias da nosa asociación. Entón, pois, mellor é o momento de ir cavilando niso. E ao rematar, bueno, os que viñestedes en bus, pois estades un pouco áxil, non vos despistedes, non sei que vos deixe por aí en terra. Se alguén lle faltara a acreditación, o certificado de asistencia de hoxe, que o pida, pero penso que todos xa o tedes na vosa man. Pois, simplemente agora, pois, presentar a Sara e a Eva da cooperativa STH, que foron a encargada de elaborar este segundo manual de boas prácticas que fixemos desde a asociación. Parecíanos interesante falar das boas prácticas na xestión das artes visuais. Quizáis un manual, ou sin dúbida un manual menos farragoso no legislativo, sin dúbida, pero un ámbito onde que hai moitos vicios, moitos erros, incluso moitas ilegalidades que cometemos sin o mellor sabelo, incluso faltando respeto creativo a quen traballa neste ámbito. Non somos conscientes xa por un xeito de facer desde hai moito tempo. E o que pretendemos con este manual é un pouco correxir todo iso, facer visible todas esas eivas e correxilas, non? Entón, pois, deixo-vos con Sara e con Eva para que nos falen deste manual que, como outro, tedes disponible na nosa web. Graciñas, por digo, por a nosa parte, e quedades con elas. Hola, que tal? Eu son Sara. Moitas grazas a todas por estar aquí, por acompañarnos, malia ter de xa en riba unha xornada intensa de análise, de reflexión, que nós, a verdade, que lamentablemente nos perdimos, porque nesta parte do ano a xenda apreta e ás veces case que afoga tamén. Como comentaba Carlos, pois, a quen agradecemos o convite, así como o resto da asociación, a nosa presenza deste lado da sala pois débese a un testiño que elaboramos hai uns meses a 6 mans. Hoxe faltanos a dona de dúas destas mans, Clara, que vos manda saúdos a todas, e que é normalmente quen asume un pouco as funcións de falar en público, así que estamos hoxe un pouco aquí o equipo B, que tuvemos que poñernos rapidamente a equipación para sair ao campo, pero que tentaremos igualmente un pouco transmitirvos o traballo que realizamos con esta publicación. A intención deste testiño pois, era sobre todo a de ser un baleiro, non? Un baleiro existente no sector das artes visuais que ata este momento pois, carecía do que podemos chamar como un recetario profesional, non? Como sabedes, si existen a nivel estatal algúns manuais, códigos deontolóxicos, decálogos, non? Elaborados desde distintas instancias profesionais, entre as que pois, é importante referenciar sempre o traballo da Federación Estatal de Asociacións de Xestores Culturais e tamén se poñemos a mirada dentro do punto de vista das creadoras o labor da Unión de Asociacións de Artistas Visuais, pero o certo é que o manual que promoveu a Asociación Galega de Xestores Culturais pois é o primeiro que conxuga na nosa lingua ademais a atención ás boas prácticas no sector das artes visuais e desde a óptica da responsabilidade de quen exerce ou de quen exercemos a tarefa da profesión de xestoras culturais. Entón, este carácter, entre comiñas, digamos, pioneiro, pois define ou explica bastante os enfoques e os contidos que atopades na publicación, que están fundamentalmente orientados pois, a plasmar por escrito unha serie de principios básicos que entendemos como condición de posibilidade para exercer a profesión garantindo unhas condicións xustas, unhas condicións respetuosas e unhas condicións dignas para todas as partes implicadas.
o que diríamos que deberán ser as aspiracións mínimas e, por outra banda, tamén as aspiracións urxentes de consensuar e de aplicar no día a día do noso traballo. É importante ter en conta que nesta tarefa a amplitude do sector do campo das artes visuais, que, como sabedes, ten unhas fronteiras difusas e que, ademais, están en permanente redefinición, de alguna maneira, como que nos convidou a recoller recomendacións de carácter xeral, non? É dicir, que fosen aplicables ao conxunto das disciplinas que podemos englobar dentro do campo das artes visuais e que, por tanto, que fosen útiles tanto a quen cura un festival de arte urbana como a quen dirixe un museo de belas artes ou a quen dirixe un festival de audiovisual, non? Críamos que carecendo dun documento a toda agora marco no sector, era máis pertinente ou urxía máis atender as grandes cuestións e logo xa nun segundo momento, que estaría por chegar, centrarnos máis no particular. Tamén é importante, a hora de abordar o manual, ter en conta que as suxestións, que son, ao fin e ao cabo, son recomendacións ou suxestións, que incluímos na publicación, sí que se dirixen a un público concreto, que é o das xestoras culturais, pero tamén desde a conciencia da pluralidade de perfís que se engloban baixo esta categoría e, por tanto, das particularidades que pode haber segundo a especialización de cada quen, se és programadora, se és curadora, se és mediadora, ou tamén se traballas na administración pública ou se o faz no terceiro sector ou nunha empresa privada. E, ademais, tamén hai que ter en conta que o manual non só se centra nas relacións laborais entre xestoras e demais actores ou suxeitos do sector das artes visuais, senón que tamén tenta enfatizar a nosa responsabilidade de cara ao contexto, a comunidade, porque nos parecía un aspecto que ata o de agora, nos textos xa existentes a nivel estatal, estaba bastante desatendida, esta perspectiva. E, no noso caso, tentamos que os dereitos culturais sí que estivesen presentes de forma transversal no manual, aínda que é certo que sobre todo centramos a atención neles nos apartados máis relativos á inclusión e á igualdade de oportunidades. Entón, neste sentido, tendo en conta todos estes condicionantes de partida que vos estou expoñendo, igual o manual pode resultar decepcionante para quen espere atopar nel unha recopilación que atenda detalladamente as distintas casuísticas e as especificidades coas que se pode atopar unha xestora cultural en todos estes escenarios. Na nosa defensa como autoras e logo tamén, por suposto, na defensa da asociación que foi quen promoveu a publicación, temos que dicir que detrás da vontade do manual non hai tanto unha intención enciclopédica, sino un pouco máis, como vos dicía ao comezo, ofrecer un instrumento de consulta, un texto que sirva de guía e que un pouco responda ás preocupacións ou preguntas e demandas que se teñen así formulado en espazos profesionais como este e que, a miúdo son comentadas entre as xestoras que se dedican ao campo das artes visuais e que teñen un compromiso ou teñen unha preocupación por traballar dende o respeto ás boas prácticas. Entón, hoxe, seguindo un pouco o convite da asociación, a intención que temos nesta oriña é abordar coa vosa colaboración e participación, que sí que agradecemos que o fagades para que isto non sexa un monólogo, porque a idea é que podamos conversar entre todas, que analicemos brevemente algúns casos, hai algúns máis recentes que outros, que simplifican algunhas malas prácticas que son recorrentes, que son bastante habituais no sector, e se nos dá tempo tamén conversar un pouco alrededor de algún reto de aparición recente, digamos, no sector, que ten que ver coa inteligencia artificial e que nos parece interesante por evidenciar un pouco a necesidade de que nos formemos permanentemente, de que reflexionemos sobre o noso rol social e, que tamén creo que son temas que apoian a necesidade de que existan encontros como estes que, ao fin e ao cabo, o que permiten que nos fagamos preguntas e nos respondamos estas cuestións entre todas. A hora de facer a escolla destes casos, quisemos seguir a propia estrutura do manual, que, se xa o lestes ou se despois lle botades unha ollada, veredes que divide os contidos en 3 grandes capítulos.
O primeiro contén unha serie de definicións que un pouco que tentan ou que permiten contextualizar o punto de partida a nivel conceptual, alrededor dos tres grandes conceptos que estruturan o manual, non? Como é lóxico, había que abordar un pouco a nivel semántico que entendemos por xestión cultural, por boas prácticas e por artes visuais, porque son en moitos casos conceptos un pouco en disputa, digamos, non hai unha definición pechada nin categórica, nos tampouco pretendemos dala, senón un pouco que saibamos en que terreo nos movemos. Xa o segundo capítulo sí que nos centramos en enumerar un pouco de forma detallada cales serían, o noso parecer, os 10 principios que constitúen o decálogo de boas prácticas neste campo, e que, se vos parece, podemos repasar así brevemente antes de que pasemos a xa comentar os casos concretos. O primeiro punto alude á profesionalidade, entendendo esta como un requisito, unha responsabilidade que temos como xestoras no relativo a formarnos constantemente, non? A actualizar os nosos coñecementos alrededor da normativa técnica e da legislación, como ben expuxo anteriormente Patricia. Tamén nos referimos á eficacia e á eficiencia no manexo dos recursos dos que dispoñemos e, por suposto, tamén á transparencia nos procesos de selección. Nun segundo momento do decálogo aludimos á remuneración económica, que evidentemente ten que ser xusta e ten que ser para todas as persoas profesionais que están implicadas nun proxecto. Aquí nos parece importante, por destacar algún elemento, ter sempre presente como xestoras que debemos ofrecer unha remuneración que non contemple só a execución do proxecto, senón todo o proceso efectivo e anterior que hai ata chegar a ese produto ou traballo ou servizo final. En terceiro lugar, centrámonos nos acordos por escrito, na necesidade de respetar os acordos e condicións pactadas, e na necesidade, ou o que creemos que é recomendable facer, que plasmar estes acordos de forma escrita. Como veremos despois, a documentación é un recurso que sempre pode solucionar conflitos que se poidan producir, non é un elemento que temos sempre disponible para consultar. Evidentemente, nun campo como das artes visuais non podía faltar a mención ao respeto á liberdade de creación, a súa protección, tanto de creación como de difusión e expresión artística. En este caso, parecíanos importante recalcar o noso papel como aliadas das creadoras, non como mediadoras, sempre que existan presións ou intereses alleos ao propio proceso creativo. Un tema do que despois tamén comentará Eva, algún caso que tivemos por aquí en Galicia bastante sonado. En quinto lugar, abordamos quizá esa parte na que hai máis legislación, como dicía Carlos, non é un manual no que nos centremos demasiado en recopilar, en mencionar ou en detallar a legislación, ainda que neste apartado nos refire á propiedade intelectual é inevitable, e de feito creemos que unha das grandes responsabilidades que temos no campo das artes visuais é coñecer os dereitos de propiedade intelectual e os dereitos de autoría que se derivan das producións e as creacións artísticas. O sexto punto alude probablemente a un dos aspectos que apenas os máis esquecidos, que apenas se valoran nos documentos ata agora existentes no campo das artes visuais, que é a seguridade e a saúde laboral. A nos, tocanos especialmente porque, como sabedes, algunhas de vos organizamos un festival de arte urbana e por iso quizás tamén temos unha sensibilidade especial con este tema, pero sí que é certo que, como vos digo, é un dos aspectos que máis se descoidan ou se descoñecen, cremos, no campo das artes visuais. En sétimo lugar, no sétimo apartado de boas prácticas, fai referencia á inclusión e á igualdade de oportunidades. En este caso, intentamos facer unha abordaxe que se referise tanto a nosa relación como xestoras co resto de profesionais, como tamén a garantía da participación, do acceso e a creación á cultura de todos os cidadáns, é dicir, de garantir o dereito á cultura. En oitavo lugar, centrámonos na sustentabilidade social e ambiental,
que sobre todo ten que ver cos obxectivos de desenvolvemento sustentable e con situar a cidadanía no centro das prácticas culturais, tamén, evidentemente, pois a xerar experiencias colectivas que xeren cambios con impacto positivo no contexto. Xa os dous últimos aspectos tamén teñen bastante que ver con rutinas que adoitamos descoidar ou non considerar, como son a avaliación, a medición e a análise. Referímonos a medir o impacto social do noso traballo, que sabemos ou entendemos que é imprescindible cando manexamos recursos ou fondos públicos, pero que nos creemos que debera ser un criterio a aplicar sempre, polo simple feito de que lle debemos un respeto, debemos unha escoita ás persoas que participan nas nosas actividades ou que están vinculadas a elas. Finalmente, ligado a este proceso de avaliación, estaría a difusión dos proxectos culturais que desenvolvemos e, por suposto, do coñecemento que se xera con eles. Creemos que é unha práctica tamén que resulta fundamental para que os proxectos poidan ser transferibles e poidan ser replicables. Como vedes, son cuestións que parecen obvias, bastante de caixón todas, pero, como abordamos no terceiro capítulo do manual, pois son tamén cuestións que se adoitan vulnerar ou ignorar constantemente. O último capítulo do manual, que titulamos Caixa de ferramentas, basease en facer unha recopilación de 10 casos, cada un deles vinculados a un destes puntos do decálogo, pois para expoñer brevemente situacións recorrentes de malas prácticas e acompañalas de algún pequeno recurso, que ás veces é legislación, outras veces son documentos de consulta xa existentes, outras veces teñen que ver con simplemente con saber a quen acudir ou a quen preguntar, coas que, de alguna forma, tentamos dar algunhas pistas de que facer se nos atopamos ante determinada situación. E un pouco a idea agora é facer o mesmo, pero aquí in situ, cunha serie de casos que escollemos. Bueno, boa tarde, que aínda non falei, non estou muda, son Eva, compañeira de Sara e de Clara. Imos ver uns casos concretos. Vamos a empezar polos concursos, para poñer sobre a mesa conceptos como a remuneración xusta, a transparencia e os límites de propiedade intelectual. Como sabedes, os concursos son bastante habituais cada vez máis a este tipo de convocatorias, tanto por entidades públicas como privadas, dentro do campo das artes visuais. Hai moitísimos exemplos de concursos, tanto aquí en Galicia como no Estado, no resto do Estado, de concursos, digamos, con condicións abusivas ou pouco amigables, que poden ser perxudiciais tanto para as profesionais como, ao final, para as propias institucións que os promoven. Moitos deles son prexudiciais porque se asume que é unha plataforma de visibilización e de promoción para as profesionais, pero en realidade impacta dun xeito moi negativo sobre o sector e moitas das asociacións profesionais, dúas delas con moito peso aquí en Galicia, a ADAG, que é a Asociación de Profesionais do Deseño, e a ACPI, que é a de Ilustración, que me parece que andaba por aquí Laura, a presidenta, non a vexo agora, pero vina antes, denuncian este tipo de concursos por este tipo de condicións abusivas. Entre as críticas que se centran son tres grandes aspectos. Por unha banda, promoven o traballo especulativo. Isto quere decir que, en realidade, os concursos se disfrazan de concurso, pero son encargos encubertos. Non sempre son cuestións, digamos, intencionadas, non sempre hai unha mala intención por parte de quen fai ese tipo de concurso, pero en realidade se trata de encargos, porque son cuestións moi específicas, non as que piden en realidade. Moitas veces, en realidade, só se paga o premio das persoas que gañan os concursos e o resto de participantes non reciben ningún tipo de remuneración.
E incluso quen gaña realmente non recibe a remuneración xusta por ese traballo que presentou, non? A xeralización destas prácticas por parte de administracións locais e institucións que buscan solucións low cost, por exemplo, para elaborar un cartel, o deseño dun cartel dunhas festas ou dunhas actividades, ou o deseño dun logo, dun proxecto, promoven a sustitución do modelo laboral, como dicía, de encarga por un concurso, non? Polo modelo laboral dun concurso. Tamén é unha falacia ou unha suposición, digamos, que non é verdadeira, supoñer que presentarte a un concurso é un acto de vontade que calquera se pode presentar por propia vontade, non? Porque sabemos do contexto no que nos movemos as persoas que traballamos dentro das artes visuais. Se non o sabedes, aparte de realizar labores de xestión cultural, eu tamén son ilustradora, entón teño esa doble visión, non? Entón, ao final, o contexto que nos envolve, que nos obriga a ter que presentarnos a este tipo de concursos, porque temos o vicio de comer. Entonces, ao final, pois, non che queda outras veces, non? De presentarte. Por outro lado, tamén se critica a desvalorización do traballo artístico, porque é habitual que os concursos sexan abertos, digamos, calqueira pode presentarse a un concurso moitas veces, non están dirixidos só a profesionais, entón ao final estás competindo, entre comillas, con persoas que realmente non teñen nin experiencia previa, nin capacitación profesional, non? E outras moitas veces o xurado pois é simplemente un like en Facebook, entonces é difícil competir ante iso e realmente sintes que están desvalorizando o teu traballo. E realmente compromete a quen promove ese tipo de concursos, porque ao final a calidade do produto final vese comprometida, realmente se ve aí unha diferenza, sobre todo nos concursos de deseño de cartéis, para festas, eso é unha locura. Entonces, vemos que hai moita diferenza entre unha encarga ou un concurso entre profesionais e un concurso aberto, non? Entón, eso se critica bastante desde as organizacións, desde as entidades. E, por outro lado, moitos dos concursos conteñen cláusulas moi abusivas, nas que realmente ti cando participas estás aceptando unhas condicións como se fora un contrato nas que estás vendendo malamente o teu traballo, non? Por exemplo, hai moitas cláusulas abusivas que din que ti renuncias á túa propiedade intelectual ou que renuncias a todo tipo de dereitos de explotación que son os que percibes ti por vender a túa obra, neste caso para un concurso. Entón, ti aceptas esas bases e realmente simplemente te levas un pequeno premio e o resto pois queda de beneficio para quen convoque ese concurso. Ás veces tamén isto funciona para os premios, non só para os concursos. Vou vos poñer un pequeno exemplo que denunciou a ACPI, precisamente a Asociación Galega de Profesionais da Ilustración, que se chama Mistborn, o concurso, que promoveu un grande grupo editorial que se chama Random Penguin House, non sei se vos sona, no 2021, este tivo bastante sona, porque se trataba de premiar 24 ilustracións para unha triloxía de libros que se chama Nacidos de la Bruma, e ti tiñas que presentar unha ilustración rematada baseada nos personaxes e trama desa triloxía, o sea, era super específica, con formato e medidas específicos, tiñas que mandar a ilustración rematada, digamos. Aceptando esas bases, ti, ao final, eso, enviabas a ilustración rematada, en vez de que che pediran, pois, por exemplo, un dossier de profesionais, poderían facelo así, pero non, tiñas que enviar o traballo feito. Tamén, se gañabas, recibías 500 euros por unha ilustración,
que eso igual vos parece que é un bo prezo, pero para un encargo deste tipo, se fora un encargo editorial, sería o normal, pero estamos falando do premio de un concurso, co cal debería ser algo a maiores, non se debería asumir que o premio dun concurso é a retribución xusta, máis ou menos, dun traballo profesional. A maiores, as bases deste concurso contemplaban unha reedición, se desexaba renovar a cesión deses dereitos, que, por suposto, tiñas que ceder todos os dereitos habidos e por haber, pero non se contempla ningún tipo de retribución, é dicir, non está específico nas bases, se renovas estes dereitos, pois canto percibirías por eles. Ademais, por último, os organizadores tamén se eximían de calquera responsabilidade se pasaba algo cos dereitos de intelectuais, digamos. Calquera problema que poida derivarse diso se eximían totalmente e ti dabaslle permiso se te presentabas, non? No sentido de explotación dos dereitos, por exemplo, eles o que facían, pois, tiñan todo o dereito de publicar pois, en todos os idiomas, en todo o mundo, en calquer formato habido e por haber, como dicía, digamos, futuros, presentes, pasados, o que sexa, non? Incluso por inventar. Claro, as boas prácticas exixen que as persoas autoras teñan dereito a negociar por separado cada un dos formatos ou de aplicacións que tiña esa obra, non? Sexa digital, sexa física, en diferentes edicións, linguas, e iso sobre a Lei de Propiedade Intelectual é moi clara. No artigo 57.2, as cesións de dereitos para cada unha das distintas modalidades de explotación deberá formalizarse en documentos independentes, cousa que aquí os amigos de Random Penguin House decidiron que non era necesario. Entonces, ni siquiera tiñas que firmar un contrato, coas bases mismas era suficiente, non? Con aceptar participar. A loita contra este tipo de concursos xa ven de lonxe, pero apreciamos algunhas victorias, non? Grazas á forza colectiva, pois como as asociacións que vos mencionei e a nosa propia. En 2014, por exemplo, o Grupo Planeta, que é un grupo tocho, como sabedes, sacou adiante un concurso para a ilustración dunha portada dun libro de Ana María Matute. A cuestión é que ti presentabas a ilustración e o premio consistía en que publicaban ese libro con esa portada e xa está. Xa non recibías nada máis. Un recoñecemento, igual unha chapita e pouco máis, non? Sin ningunha contraprestación económica e, por suposto, sin percibir ningún tipo de rendemento polos dereitos de explotación. Pero, claro, recibiron tal avalancha de sinaturas a través de change.org, grazas ás asociacións de profesionais, que tiveron que retirar o premio, digamos, o concurso. Retiraron, pediron disculpas e aí quedou a cousa. Entón, iso demostra un pouco tamén o sentido que ten de estar asociadas a este tipo de asociacións, non? De ter unha forza común e denunciar. E neste sentido, por exemplo, a DAG, que é a asociación, como vos dicía, de profesionais do deseño, ten unha serie de cuestións cando se trata de levar un concurso adiante. A nosa recomendación é intentar non facer un concurso, se sodes promotores ou promotoras de algunha entidade que quere facer un concurso de deseño ou que sexa, ou de ilustración, ou unha institución pública, non saquedes un concurso, esa é a nosa recomendación. Facede unha contratación ou buscade entre as distintas profesionais e facede un concurso profesional, pero non saquedes un concurso en Facebook, por favor. Valorade o traballo de todas e valorade tamén a calidade do resultado final. Entón, como dicía, a DAC, por exemplo, ten unha serie de recomendacións cando non queda outra que sacar un concurso, non?
Por exemplo, o primeiro, eliminar o carácter aberto dos concursos, permitindo só a participación de persoas que son profesionais dese eido. Neste caso falan de deseño, pero tamén ilustración e de publicidade, non? Que só se poidan presentar ao concurso profesionais. Convocar un concurso restringido entre profesionais seleccionados mediante un envío previo de portafolios e currículos. É dicir, non lles fagades traballar gratis, non teñen que enviar a proposta rematada. Podemos escoller quen queremos que faga ese cartel ou ese deseño ou esa ilustración a través dun portafolio e dun currículum, non? Normalmente é algo habitual que fagamos ese tipo de documentos e podedes ver perfectamente que estilo, que tipo de traballo, de filosofía teñen, non? Por exemplo, como terceira recomendación, que todas as propostas remitidas polos profesionais previamente seleccionados sexan remuneradas, é dicir, se lle estamos pedindo, por exemplo, un bosquexo tras seleccionar a varios profesionais, debemos remunerar ese bosquexo, porque é un traballo feito, aínda que non sea o produto final, non? Aumentar a cota de deseñadores no xurado, como mínimo até a metade máis unha das persoas que o conforman, porque moitas veces o xurado está conformado por persoas que non están cualificadas ou que teñen experiencia nese eido, e o normal sería rodearnos de persoas que sí que teñan idea, non? Para garantir tamén un bo resultado. Equiparar a valoración económica dos premios a unha remuneración estándar de mercado, especificando de maneira clara nas bases o uso e a difusión que se lle vai a dar, porque recordemos que é necesario saber que uso se lle vai a dar. Isto vai a ser un cartel para unhas festas locais, vai ser un cartel a nivel estatal, non é o mesmo prezo, nin debería ser a mesma remuneración no premio, no concurso. Que as persoas deseñadoras manteñan sempre a propiedade intelectual do seu traballo, é dicir, que non as obriguemos a renunciar á súa autoría e aos seus dereitos morais, e que o que se lle cede ao promotor do concurso sexan os dereitos de explotación, é dicir, os dereitos de reproducción, de adaptación, en certos condicionantes, digamos, non para todo, non vale o de habido e por haber, hai que especificalo moi ben. E, sobre todo, a duración de tempo en que esa cesión de dereitos vai a estar vixente, non? E, por último, nos concursos mellorar a descripción das necesidades específicas de deseño enunciadas nas bases, porque moitas veces simplemente se menciona que se quere un deseño para un cartel, pero non é o mesmo pois se requiere moito detalle, para que tipo de público é, cantas máis detallemos nesas bases, moito mellor. Nos queríamos preguntarvos, para non falar demasiado, que opinades vos destas prácticas dos concursos, non? Si algunha vez tedes sido promotoras ou promotores de concursos, si vos atopastes algunha dificultade ou se estades a favor deste tipo de prácticas ou se é necesario regulalas, non? De algún xeito. Que opinades? Tedes algunha experiencia ao respecto? Ou se vos presentastes a algún, por casualidade, como foi a experiencia? Bueno, neste eido parece que non era preciso afondar tanto igual, porque están todos mejiadiños. Vale. Sí. Cando dis que, que cedes autoría en caso de gañar, pero xa tamén por presentar. En moitos concursos Vale. A miña dúbida é que ti cedes a túa obra para que se convoca o concurso, pero en caso de gañar ou solamente por participar? depende moito das bases dos concursos, xa vos digo, hai concursos que están moi ben redactados e que pensan nos dereitos de quen participa, pero a maioría de concursos ti aceptas unhas bases participando e pois pode ser que de repente vexas a túa idea en algún sitio.
ten pasado máis dunha vez, entón hai que ter cuidado, hai que lerse moi ben a letra pequena se participas e se redactas as bases tes que pensar nese tipo de cuestións, non? De estou obrigando as persoas a que cedan os seus dereitos só por participar, é só a persoa gañadora, que tipo de dereitos, en que condicións? Pero ten pasado, sí. Ainda que non me gusta moito falar en público, sí que quería apuntar que na cultura tamén vexo unha gran brecha, non? Igual que na escola. Aí parece que dous mundos moi diferentes. Uns, por un lado, o que estás dicindo ti, con unha precarización enorme, e que ao mellor son boísimos, pero non teñen os contactos que teñen que ter, ou chamalle X, casi traballan gratis, ou que dis ti, están agradecidos de salir nunha portada dunha revista, dunha festa. Sin embargo, logo hai outra xente que, bueno, será pola fama, polos contactos, etc., que se lle paga verdadeiras burradas. Entón, aí é onde vexo que non está regulado, vale? Que non vale o traballo igual de todos, senón que vexo que hai xente que polo mesmo traballo cobra moitísimo e outra xente casi nin cobra. Eso non pasa nos abogados, nos funcionarios, non pasa. Sin embargo, no mundo da cultura é así. Vexo xente que é boísima e digo, mema, este cobrou pero unha miseria. E outra xente, bueno, é certo que aí tamén están os gustos, non? É moi subjetivo, pero aínda así, o sea, o que é un ilustrador é un ilustrador, e o que é un actor é un actor, vale, hai nos máis profesionais, menos profesionais, por suposto, pero que hai unha brecha tan grande que me parece penoso. Só lo apuntaré, se estades de acordo. Sí, é verdade que sí que hai moita diferenza. Algúns, o que estábamos falando antes, a raíz do que decía ela, sí, é verdade que o mellor, sí, canto, como era, canto vales, canto se pagan, non? Pero sí é certo que veñen e piden, pois, sí, botellas de whisky, hai que pagarllas, non? E, sin embargo, outro pide, o que dis ti, que nin siquiera se lle paga o seu traballo, sino que se ríen, ou nos reímos, entre comillas, todos, porque permitimos que fagan un traballo gratis. Si, hai moita precarización. O labor tamén das asociacións profesionais é moi importante nese sentido porque nos guía, non, a todas, de non renunciar aos nosos dereitos, de perseguilos, conseguilos e darnos conta, non? Porque moitas veces, pois, igual cando estás empezando, pois non te das conta de que estás renunciando a uns dereitos que che son lexítimos e que deben pagar un mínimo polo teu traballo. Neso estou de acordo. Falando de dereitos, que falábamos de dereitos de propiedade intelectual, tamén quería trasladarvos outro caso, referente a isto, ao valor do intanxible, da propiedade intelectual, porque adoitase pensar que o produto final, digamos, pois pensemos nun cartel, nunha ilustración, é realmente o que ten valor, non? E, polo tanto, ten un custo. Pero, en realidade, non é así. A idea, o concepto, a planificación de todo ese traballo, que é o que nos leva ao produto final, tamén son valiosas e, polo tanto, hai que pagalas, non? Neste sentido, como xestoras, debemos ter isto moi presente porque pode ser que, ainda que non nos decatemos, estemos vulnerando esta propiedade intelectual, non? A que me refiro con isto? Pois vou ilustrar cun exemplo, que isto foi un caso real, dun diseñador que se chama Pedro Arilla, que foi colaborador dun medio gráfico que se chama Gráfica, que ten moito tirón, e que recibiu un convite por parte de Matadero Madrid, que non sei se coñecedes o espacio, o Centro de Creación Contemporánea do Concello de Madrid, para participar, para que lle mandara unha oferta, unha proposta en relación á renovación da súa tipografía corporativa. Despois de negociar un pouco con eles, de ver as condicións e tal, el mandoulle unha proposta con orzamento, todo super desarrollado, moi ben escrito. Despois dun tempo, recibiu un correo cun convite oficial a unha licitación. Que pasou?
pois el comprobou con sorpresa que esa licitación que tiña redactadas unhas bases estaban escritas moitas desas liñas con esas ideas ou condicionantes ou condicións que el había escrito na proposta, pero literal que estaba copiado e pegado. Non se molestaron en cambiar ninguna coma. Claro, isto foi realmente denigrante, non? El finalmente decidiu presentarse á licitación, a súa propia proposta, en realidade, e obviamente non gañou porque, como todas sabemos, normalmente aquí o que gaña é o que tira os prezos, non? Entón, gañou a proposta máis barata. El fixe unha denuncia no medio de Gráfica, fixe un artigo de opinión, obviamente poñendo no punto de mira a Matadero Madrid, e non tiveron outra, basicamente, que facer unha investigación e pedir públicamente disculpas a Pedro Arilla. Ao que vou con isto é que, aparte de perder un traballo, que pois é unha pena, o traballo que ti puxeche sobre a mesa, o tema é denigrante porque realmente non se tivo ningún respeto ás ideas, non? O sea, esas ideas son valiosas e valen cartos. E ti colles e as copias e sacas un concurso con eso e lle das a outro. Eso é totalmente irrespetuoso e estás vulnerando totalmente a propiedade intelectual desa persoa, non? Entón, que podemos facer nós como xestoras neste tipo de cuestións? Por exemplo, neste caso, somos xestoras, vamos a sacar unha licitación para cambiar a tipografía da nosa entidade, o noso concello, o que sexa. Non sei que pasou en Matadero, pero me dá a sensación de que aí alguén non tiña idea de como redactar as bases, non? Non temos idea de deseño, pero queremos un deseño. Entonces, que podemos facer nós como xestoras? Pois a nosa recomendación neste caso concreto sería contratar a un deseñador ou deseñadora que nos asesorara para redactar esas bases e, por suposto, remunerar ese asesoramento. E entón aí estaríamos todas contentas e contentos e non teríamos esta liada que temos agora. É tan simple como pedir consello ás profesionais, non? Para non caer neste tipo de prácticas que son totalmente irrespetuosas e precarizan o traballo, porque ese traballo non foi remunerado, non? De dar as ideas. E o terceiro caso que vos queríamos mostrar, bueno, se tedes algo que comentar, comentade, cortademe sin problema. É referente á liberdade de expresión, que, como vos dicía Sara, pois nos temos un festival de arte urbana e nos tomamos o da liberdade de expresión moi en serio, igual que a seguridade. A lei é clara ao respecto da liberdade de expresión. Baixo ningún pretexto podemos censurar ou modificar os resultados tangibles dunha creación. Tanto os xuristas especializados en cultura como as creadoras e as artistas isto sabe, no? Pero levan moitos anos alertando non sobre censura en sí, digamos, ou literal ou moi evidente, sino certas situacións condicionantes ou limitantes á hora de crear, non? Que atentan igualmente contra a liberdade artística do seu traballo e que son prexudiciais para as boas prácticas. Un eido no que lamentablemente, como dicía, pode darse unha situación de vulneración da liberdade de expresión artística é o do muralismo. Probablemente polo feito de crear no espazo público, non? Donde pode haber, pois eso, presións distintas, presións mediáticas, control, censura, tanto por quen encarga ese mural ou fai ese festival, esas promotoras, como pode ser que reciban esas presións e limitacións por parte de outros colectivos alleos ao proceso creativo. Digamos, crear na rúa ao final, pois todo o mundo opina, non? É un espazo público, pois tamén poden opinar mal e tamén poden coartar a túa liberdade á hora de crear, non? Nos últimos anos é tanto a presión que supuxo que a modificación ou incluso eliminación
destes murais, traballos, grafitis, pezas, obras ou incluso pois eso, a eliminación ou a modificación parcial, non? Durante o proceso. En Galicia temos un caso moi sonado que foi o de Milo Currech, que é unha artista argentina, que veu ao Concello de Carballo a pintar un mural dentro do Rexenera Fest, que é un festival de arte urbana, non? Veu no 2018. A muralista estaba no seu primeiro día de traballo e estaba esbozando a dúas figuras femininas que se estaban dando a man de costas e estaban espidas. O segundo día, cando foi a traballar, chegaron aos seus oídos pois certas queixas de parte da propiedade que había cedido a fachada, que era unha propiedade privada, porque non querían ter a dúas mulleres espidas na súa fachada, que era algo moi denigrante e mal visto, non? Claro, normalmente Milu non faría caso a este tipo de cuestións, pero ela tiña moi poucos días para rematar o mural, porque tiña que ir a Valencia a pintar outro mural, e non quería deixalo a medias con todo este problema, non? Porque imaginadevos a situación. Ela tivo que parar de pintar porque había un propietaria, non sei ben, que se queixaba ao Concello de que non quería dúas mulleres espidas na súa fachada, entón ela non podía seguir pintando. Co cal, ao final, a decisión que tomou, obrigada, entre comillas, foi modificar o bosquexo, que eso tamén é un traballo non remunerado e un estrés, por certo, modificar o bosquexo para poñerlles un vestido a cada unha e modificar a pose das figuras. Claro, non é a mesma peza que ela había deseñado para ese momento e ese lugar, non? Entón, o Concello de Carballo decidiu convidala como compromiso o ano seguinte para que ela pudera facer a obra que realmente había pensado para esa cidade, non? E o fixo, pois, obviamente, nunha fachada pública para poder rematar. En calquera caso, perdíme un momentiño. A recomendación, non quedamos para evitar este tipo de situación, de formalizar por escrito sempre... Claro, sí. Como podemos evitar este tipo de malentendidos que aparte son pois demasiado... Bueno, crean un problema e un conflito no momento que realmente é moi tenso. Pois, obviamente, con un contrato, con un acordo que firmen ambas partes, tanto as persoas que promoven este festival ou esta creación mural, como, digamos, a artista coa persoa que cede a fachada, non? Digamos, que ambas partes teñan coñecemento das obrigas e condicionantes que supón a creación dese mural, pero en ningún caso debe aparecer nese documento un condicionamento da liberdade de expresión artística, digamos. Eso debe asegurarse, non? E a persoa que cede a fachada debe saber que non é un encargo. Se queres un encargo, telo que pagar, pero se é unha cesión do espazo para facer un mural que promove o Concello, neste caso, tes que saber que non podes condicionar esa creación, non? E nós, como xestoras, recomendamos que velemos pola liberdade de expresión artística das creadoras, non? Das artistas, que sexamos as súas aliadas e en caso de que haya conflito ou algunha dúbida, sepamos velar por esa liberdade de expresión. E antes de que Adriana me chame a atención, me indique que quedan solo 5 minutos, rapidamente un pouco o fío desta necesidade de formalizar por escrito os acordos pactados, non? E tamén un pouco para preguntarnos sobre a capacidade como xestoras que temos de garantir ou ata que punto podemos garantir que nos proxectos baixo a nosa responsabilidade se cumpren as boas prácticas, pois queríamos expoñer o caso da campaña do Ministerio de Igualdade, el verano tamén es nuestro, que seguro que todas e todos estades o tanto porque foi bastante comentada, non? E como sabedes foi promovida por el Instituto de la Mujer co obxectivo de enfrontar un pouco a gordofobia, non? E reivindicar a diversidade corporal. A campaña, pois máis alá de que se fixo moi viral polos ataques machistas, non?
viralizouse cando se descubriu que a autora da campaña empregara sen licencia a tipografía, que probablemente sexa o menos grave de todo, e sobre todo non que utilizara como inspiración fotografías de mulleres, de modelos, non? Sen que estas o souberan e sen que estas o autorizaran. Modificou, nalgúns casos, incluso os seus corpos, non? Como no caso desta rapaza de aquí, que lle suprimiu a perna ortopédica. Destapouse a situación porque unha das modelos, que ademais é británica, de algún xeito en redes sociais atopouse que a súa imaxe nunha campaña promovida polo Ministerio de Igualdade. Ante o sucedido, o Instituto de la Mujer aclarou que elas en ningún momento sabían que as mulleres do cartel en cuestión eran mulleres reais, que ian contactar coa autora do cartel e coas afectadas para ver de solucionar a cuestión. A autora despois tamén se disculpou públicamente, creo que chegou a, non sei se a dividir en partes a remuneración que recibira pola campaña, dándollas as mulleres nas que se inspirara. Neste caso, obviamente, a mala frase foi por parte da artista, non? Pero sí que nos parecía interesante un pouco comentala en relación ao rol que pode ter a xestora ante situacións deste tipo, non? Por unha banda, como dicíamos, porque nos parece importante, como exemplo, para falar da importancia de que formalicemos por escrito os acordos pactados e que, por suposto, nestes acordos estea o máis detallado posible as condicións nas que se vai a desenvolver determinado traballo ou servizo. Neste caso, sería necesario que se especificase claramente que a obra vai a ser original, por exemplo, non? E que, en caso de que haxa algún tipo de emprego de fotografías ou de imaxes, as persoas retratadas autorizan ese emprego da súa imaxe. E outro motivo polo que nos parecía interesante este caso é, porque creemos que para que existan boas prácticas, a nosa responsabilidade tamén coidar os procesos creativos, os procesos que dan lugar aos proxectos que están baixo a nosa responsabilidade e non quedarnos únicamente co resultado. Tennos que importar como se chega a ese resultado, de que maneira se produce neste caso esta campaña. Creemos que se nun proceso creativo que se desenvolve baixo a nosa responsabilidade hai vulneración de dereitos ou non sabemos se hai vulneración de dereitos, cando menos non deberíamos estar tranquilas. Entón, era un pouco un exemplo para tamén, se houbera tempo, falar un pouco deste tema, que entendo que pode resultar complexo, quizáis, neste caso, como saber tamén cal foi a cadena aí de erros, onde comeza, en quen e como sucede. Pero, por unha banda, creemos que iso, que ter nos contratos, que insistimos bastante no tema, de formalizar os acordos por escrito e que estes detallen o máximo posible en que condicións se van a desenvolver, neste caso, campañas deste tipo, poden axudar bastante a evitar conflitos como este. E non sei se estamos xa nos últimos 5. Sí, non sei se tedes algún, ao respecto deste tema, se tedes algunha opinión formada, se o reflexionastes, non sei, dando o punto de vista do vosso rol como xestoras, ou como actuaríades vos ante unha situación deste tipo, se en algunha ocasión contratas algunha campaña de comunicación, por exemplo, dende a administración pública, se tedes algún coidado especial para evitar que sucedan estas cousas, que ademais entendo que cada vez van a ser máis frecuentes polo uso que se fai das imaxes disponibles na rede, que parece que non son de ninguén e que quen aparece retratado non é unha persoa que pode reclamar nalgún momento que non se use a súa imaxe. Non sei se queredes comentar algo ao respecto. Ou si... Hola. Non sei se que tal. Non sei se existe ou debería existir ou traballaxedes nese sentido algún organismo regulador, non sei se da Xunta ou a nivel ministerio, cando xurden conflitos deste tipo, ou directamente irse aos tribunais, porque ao mellor un organismo mediador
cando se está abusando da propiedade intelectual, cando facedes ese tipo de denuncias, por exemplo, se hai alguén a quen recurrir ou simplemente unha denuncia pública, pois eso, change.org, e que a propia presión faga que as empresas reculen ou unha administración recule, ou debería existir algo que vos ampare? Eu descoñezo se hai un organismo específico para iso. Eu o que coñezo, por experiencia de estar na ACPI, por exemplo, que estamos na ACPI en STH, pois basicamente se fan comunicados, tamén en colaboración coa Federación de Asociacións de Ilustración Profesionais. Faise presión mediática, denuncia e logo tamén, pois, se tes que ir ao xulgado, vas ao xulgado, non? Pero descoñezo se hai un organismo mediador, pero me encantaría que houvese, se non o hai, porque realmente é necesario. Cada vez máis hai máis plaxios, hai máis denuncias, hai máis vulneración dos dereitos de propiedade intelectual, e penso que cada vez vai haber moitos máis, entón é necesario poñer todos os recursos posibles para poder mediar nisto. Bueno, visto que non vos animades, chegamos ao último punto, que pensé que igual non nos daba tempo, e que ten Este bastante que ver con estas ameazas ou retos que enfrontamos tamén dentro do mundo da xestión cultural, e concretamente no campo das artes visuais, en relación coa propiedade intelectual. Non? E nos parecía interesante, como mencionar, ainda que fora de pasada, unha moda, entre comillas, tamén unha preocupación cada vez maior, non, entre as profesionais da ilustración e do deseño gráfico, que ten que ver coas aplicacións para xerar imaxes a partir de intelixencia artificial. Non sei se as coñecedes, pero agora mesmo na rede hai un montón de páxinas web de código aberto nas que calquera persoa, sen necesidade de realizar ningún pagamento, nin de ter coñecementos de programación, pois pode obter ilustracións, digamos, a carta, non? E, ademais, de balde, como vos digo, tamén as hai de pago, que evidentemente son mellores, son máis sofisticadas, pero hai nas de balde que para determinadas cuestións cumpren moi ben a súa función. O funcionamento destas páxinas é moi sinxelo, normalmente hai un buscador, ti fas unha descripción textual da imaxe que te interesa xerar. Ás veces podes escoller o estilo desa imaxe, refírome, pois, quero unha imaxe hiperrealista, quero unha imaxe futurista, quero unha imaxe estilo abstrato. Tamén podes personalizar algúns parámetros, como a resolución da imaxe, por exemplo, e, bueno, o bot, o sistema, xera a imaxe, en función tamén de como de específica sexa a descripción ou de como funciona esa ferramenta en concreto, tarda máis ou menos tempo, pero nuns poucos minutos tes a imaxe xerada, non? Como imaginaredes, estas ferramentas abren un novo mundo de posibilidades, non tanto creativas como económicas. Entón, bueno, facemos un pouco así a broma de que nós, por exemplo, no momento de facer o manual, en lugar de encargarlle a Eva que fixera as ilustracións da caixa de ferramentas, non unha como a que temos aquí na parte esquerda, pois podíamos pedirlle a Midjourney ou a Night Café, por citar dúas destas aplicacións, cunha pequena descripción semellante ao que fixo Eva, que non la xerara. En 2 minutos temos dúas ilustracións que evidentemente non teñen, digamos, a emoción igual ou a calidade que pode ter unha ilustración dunha persoa, que fai unha humana, pero que poderían cumprir perfectamente a súa función se non nos interesa investir un duro en ilustración para, acompañar o texto dun manual que publiquemos dende o Concello, non, por exemplo. Obviamente, como imaginaredes, estas ferramentas construen os seus resultados a partir de millóns de imaxes que están disponibles en internet, de bases de imaxes, e o fan dunha maneira opaca, é dicir, non sabemos de que xeito seleccionan estas imaxes nin exactamente de onde as sacan. Entón, tampouco podemos saber ata que punto se utilizou unha imaxe original, se está plaxeando, digamos, un cadro xa existente, unha fotografía ou unha ilustración, non? Hai uns meses circulou bastante pola rede o caso dun concurso celebrado en Estados Unidos, que sempre están por diante nestas cousas, non? Digo de forma irónica, no que un artista gañou o premio nun concurso na categoría de artes digitais e fotografía cunha obra que realizou empregando unha destas ferramentas, non? A de Midjourney.
E o debate se encendeu cando se descubriu que os xuíces non sabían que esta persoa presentara unha ilustración xerada a partir de esta aplicación, non? O gañador defendeuse dicindo que el, incluso no título da obra, sinalara que fixera a ilustración con esta aplicación, e tamén, bueno, xerou un debate interesante ao redor de que entendemos pola arte ao final, non? El sinalaba o esforzo intelectual que había detrás de saber escoller as palabras axeitadas, facer 25.000 probas, axustar, editar a imaxe resultante hasta obter a imaxe que gañou o concurso. Agora mesmo, un pouco, o debate, que é algo que nos pode interesar un pouco máis nese sentido, céntrase un pouco na propiedade intelectual, non? Agora mesmo un pouco que opinan aquí as persoas con coñecementos así máis profundos na materia, non? É que hai que determinar se é unha obra derivada ou non. Si habería que saber como funciona a inteligencia artificial, como reformula ou como transforma as imaxes existentes nas que se basea. Polo de agora, a Organización Mundial de Propiedade Intelectual está no debatendo, é un tema aberto, pero o que hai sobre o papel, digamos, até de agora, obviamente, como imaginaredes, é que só as persoas poden ser autoras de obras creativas. Pero, bueno, un pouco o debate é eso, si a utilización como se chama? Unha inteligencia artificial, non? Sí, bueno, se a utilización creativa de palabras e despois a modificación da imaxe xerada ou non dá ou non lugar a que sexas autora ou simplemente estés xerando algo a partir de... Pero, bueno, hai apenas 4 días, de feito, a Oficina de Dereitos de Autor de Estados Unidos xa outorgou o primeiro copyright a un cómic que se creou a través dunha inteligencia artificial. E, bueno, neste caso, a autora igualmente escribiu a historia do cómic e despois, digamos, ese texto meteu-no nunha aplicación e xeráronse as imaxes ou as viñetas. Ela fixo o texto e a máquina, digamos, fixo as imaxes. En todo caso, un pouco a idea de traer isto aquí, que igual parece un pouco anecdótico, era un pouco por preguntarnos polo impacto que este tipo de ferramentas poden ter no noso traballo como xestoras. Por unha banda entendo que é importante mencionalo porque creemos que hai que estar ao tanto e hai que actualizarse permanentemente respecto a este tipo de novas ferramentas, de novas aplicacións e preguntarnos ata que punto como xestoras podemos controlar os procesos creativos que se desenvolven ao noso habeiro, ao noso amparo. E logo tamén a preguntarnos se isto pode ser tamén unha amenaza para precarizar aínda máis as profesionais coas que traballamos. Tamén preguntarnos se estaríamos dispostas a deixar de contratar a ilustradoras por reducir custos, porque unha destas aplicacións de balde nos solucionan o traballo. Un pouco tamén para reflexionar un pouco máis a nivel ético. E ata aquí que xa se cortou el tema.